Gústame ser diferente porque nadie es igual. Eu tamén son especial. Todos nos queremos como amigos. Cada un ten as súas dificultades e diferencias que nos fan ser diferentes. Gústame ser diferente. Eu son diferente e por iso son especial. As diferencias son boas e non malas. Todos somos diferentes e iso gústame moito. Un sorriso ás diferencias. As diferenzas son bonitas. As diferenzas non importan. Todos somos diferentes. As diferencias veñen moi ben para ser quenes. As diferencias nos unen. Todos somos diferentes, como a natureza. Os rasgos físicos non importan, só importa a humildade e a amabilidade. O autismo nos fai diferentes.